Espazo Común reunirse onte cos veciños de Arcos para mosarlles as distintas opcións que poden tomar na cuestión dos recibos do liso e do monte comunal. Os veciños de Arcos mantiveron unha reunión cos representantes de Espazo Común, Pachi Vázquez, Adolfo Nogueira e Erika Paz, na que lles trasladaron a situación actual do cobro do recibo do lixo. Como a formación se adiantara tra a celebración do último pleno, o rexedor Francisco Fumega recoñecía que o expediente para o cobro dos recibos do lixo para esta parroquia non estaba paralizado, como se comprometerá a facer en numerosas ocasións. Os veciños amosaron a preocupación o recibir estos recibos e verse na no obriga de pagalos. Neste sentido, o Espazo Común cree necesario chegar a un acordo tácito e facer cumprir os concellos as medidas acordadas con eles dende hai xa varias legislaturas atrás e por parte dos distintos partidos políticos, asegurando que non era nada novo. Nesta cita, a formación estivou acompañada pola abogada Rita Alén, que lle xamosou a súa experiencia anterior en temas de montes comunais coa intención de axudar os interesados co comezo dos trámites para a catalogación do mesmo e a reclamación pola venda dunha das parcelas, unha acción que non se contempla no marco legal das características destos terreos comunais. Adolfo Nogueira falou das conclusións as que chegaron esta reunión e da afluencia de veciños que acudiron para oír as súas propostas. Unha vez máis, houve moita afluencia de veciños de Arcos á reunión convocada por Espazo Común as conclusións as que se chegaron pois, foron dúas e moi sinxelas. Unha que o alcalde Fumega estivo nos enganando a todos ata todo agora, no derradeiro pleno fai unhas tres semanas estivo que recoñecer a forza das preguntas do noso grupo, de Pachi Vázquez concretamente, que non paralizara o expediente, que non estaba paralizado ese expediente para cobrarlle o recibo do lixo aos veciños de Arcos, como prometera por outra parte, tanto públicamente como en reunións cos propios veciños, É unha segunda conclusión que que teñen que avanzar xa eh, nas xestións para para catalogar ese monte comunal, non? que é propiedade dos veciños da parroquia de Arcos e que teñen que facer os trámites, polo que nos levamos onte con nos acompañándonos unha experta legal nesta cuestión que lle explicou os primeiros pasos que teñen que dar e creemos que ese é o camiño, non? Eso que debería estar facendo o Concello é o que se acordou en pleno fai xa moitos meses e a toda agora, como decimos, pois nin o alcalde, nin ninguén do goberno se dirixiu a eles para axudarles, nin para apoyarlos nesta reivindicación máis que xusta, non? Que seguramente co tempo, pois moitos outras parroquias do Carbeño e de toda Galicia eh, vayan a cometer como xa está sucedendo en outros lugares.